A explanada de Coroso volverá a acoller a Romaría da Diversidade e será o domingo 8 de xullo a partir das 12:30 da mañá, unha vez rematada a carreira pola diversidade. Como en anteriores edicións, esta Romaría busca a participación de toda a cidadanía, converténdose nun evento inclusivo. Pretendemos que sexa unha festa de inclusión e participación, e cando falamos de inclusión e participación, a inclusión das persoas con diversidade funcional e a participación de todos e todas as persoas que queiran e poidan acudir á festa, que é moi importante para nós. A Romaría dividirase en diferentes agras nas que colaboran outras entidades e colectivos. Así na Agra Solidaria participarán os foros ecolóxicos do Barbanza, a Protectora Moura, a SEM Galicia, a Asociación Integro ou a Asociación Amizade. A temática africana centrará a Agra do Mundo coa colaboración do grupo Conafro. Pequenos e maiores disfrutarán na Agra dos Xogos e haberá tamén espazo para arte e para verbena. A Agra da Arte, que vai a ser unha acción colectiva, o Libertapiz, un pouco pois facendo referencia á liberdade, algo bastante en auxe tamén pois co tema de refuxiados e demais, na que pode participar e contribuir pois todas aquelas persoas que pasen pola Romaría. Pois destacar que este ano o noso cartel conta con un galo diverso, que está feito no obradoiro de arte do centro ocupacional. E na Agra da Verbena podremos disfrutar de actuacións de gaiteiros como Riparia e Andavía, co grupo Blanca, co dueto Blanca e Tinta. Dende o Concello de Ribeira quixeron agradecer a Ámbar a organización destes eventos e a súa implicación para conseguir un municipio máis accesible a través da súa participación no proxecto Ribeira Atlántica 2020. E por último agradecer ese compromiso, ese obxectivo que tamén ten a asociación de participar no que é o Ribeira Atlántica. Eu creo que precisamente un das grandes apartados do que fixo que a EDUSI de Ribeira fora aprobada é o que é o seu compromiso co plan de mobilidade